Ahora estou con Valentín Bóveda, neto de Alexandre Bóveda. Vimos de celebrar os actos no 80 aniversario do seu fusilamento, os actos da súa memoria. Que significa a figura de de Alexandre Bóveda para a historia do país? A figura de Alexandre realmente significa a oportunidade de resurdir que ten o país agora mesmo. A idea intelectual, tanto fiscal, ademais, fiscal, económica e política do país que tiña ele, unha idea de resurdimento cara aos tempos políticos que estamos a vivir agora. Tan simple como iso. Precisamente unha das máximas que temos en Compromiso é unha máxima de Alexandre Bóveda, que sin autonomía fiscal non hai autonomía política, que foi unha máxima que ele deixou e para nós é un gueiro para a actividade política. E que che gustaría que fixera o goberno da Xunta coa memoria dos nosos devanceiros, coa memoria histórica? O que se tiña que ter feito dende que transitamos, vamos a deixar nesa verba, a democracia. E quero dicir con isto, de feito, en da Fundación xa pedimos e solicitamos en varios concellos, e iso queremos despois levar a Parlamento, estamos recabando apoios locais e de outras forzas, o Parlamento catalán de feito se vai pronunciar, o vasco estivemos con eles, para solicitar a institucionalización do día 17 de agosto. Que conseguimos con isto? Unha, que se deixe esa queixa inherente que sempre hai das diferentes organizacións políticas, que se partidicen as figuras, porque o ser institucional, eliminamos ese problema de raíz. Fabuloso de todos, claro. Efectivamente, fabuloso para todos. E segundo, institucionalizar algo que xa se tiña que ter feito, que é unha homenaxe aos mártires, os antecesores da democracia, non? O sea, os antecesores da democracia non foi a transición, foi os anteriores que deron a vida. Fíxate, desde Compromiso por Galicia tamén nos queremos que o 25 de xullo sexa un acto cívico-social participado polo conxunto da sociedade e que logo teña a súa expresión partidaria. Sí, lógico. Sería bo que o 25 de xullo, por exemplo, fora un acto cívico participado por toda a xente social e reivindicando a identidade nacional do seu país. Pois Compromiso por Galicia vai estar sempre coas vosas reivindicacións. Sí, vos lo agradezo. Xa, un placer. Igualmente.